Parade un segundiño, perdón, porque acábanos de chegar agora mesmo unhas imaxes. Un ocupa, falando de ocupas, córtalle unha orella a un home en Fene cun fouciño. Son imaxes que agora mesmo está recibindo o noso equipo e estamos ya amosando en directo. Pois aí vedes ao lonxe un home que leva un fouciño na man e vai pois andando el só por esa estrada, pola estrada de Sillobre, como dicimos, en Fene. Viña de cortarlle, segundo as testemunhas, a orella a un veciño da Capela, o que ao parecer non coñecía absolutamente de nada, cortoulle a orella e despois deuse a fuga, ao parecer tamén lle produciu a vítima danos no seu propio coche. A veciñanza fala de que o presunto autor desta agresión é un ocupa que vive na zona dende hai alo menos un mes. A veciñanza fala de que ali na zona hai un edificio con 3 ocupas, un deles sería este, e como dicimos, non coñecía de nada este veciño da Capela, de súpeto topouse con el e cortoulle a orella cun fouciño. O veciño está ingresado no hospital, tiveron que operar de urxencia. E non temos o dato, dicídeme, compañeiros, se vos tedes xa esa confirmación de que este home aínda o está buscando, tanto a Policía Local como a Garda Civil. Parece que esta mesma mañá as autoridades, porque buscando. O dono desa casa, presuntamente ocupada por esas 3 persoas, entre elas este home, cedeulle as chaves ás autoridades. As autoridades, claro, tentaron entrar nesa casa, pero según a orde xudicial non poden entrar, co cal pois estaban xusto esta mesma mañá nese punto, non? Tentando pois atopar a ese home que se deu a fuga e tentando saber se podían ter orde para entrar nesa casa e a ver se este home estaba dentro, porque o mellor nin sequera está dentro, pero vaya episodio, dis ti, vas camiñando pola rúa tan pancho, apareceche un home cun fouciño e córtache a orella.